O número de alumnos en formación profesional creceu un 20% no último ano. A ampla saída laboral do SFP é a principal causa deste incremento. O curso escolar pasado bateu récords no que se refire a matriculación de alumnos e alumnas en formación profesional ao superarse por primeira vez a barreira do millón de registrados cun crecemento do 4,1% respecto ao curso anterior e consolidando estes ensinos como unha opción educativa de primeira orde Agora parece que este ano vai polo mesmo camiño. Os veciños do Barbanza sinalan a ampla saída laboral destes cursos. As formacións profesionales que hai hoxe en día non ten problema tampouco. Hoxe en día que a demanda de postos de traballo que hai, que a formación profesional que penso que non vai haber problema laboral. A, a formación profesional é moito importante, non? E a formación profesional é... Faz falta porque son os traballos que, que son máis eh, manuais, non é? E que e que a maior parte dos jovens agora non vai muito para isso, porque tamén non há os cursos. Né? Salón de Peiteado Estética, Informática e Comunicación e Mantemento de Veículos foron as titulacións de FP máis demandadas no curso 21-22. Con respecto ao grau medio, houbo máis solicitudes para cuidados auxiliares de enfermería, sistemas microinformáticos e redes e xestión administrativa. Nos estudos de grau superior, os de maior reclamo foron Administración e Finanzas, Educación Infantil e Desenvolvemento de Aplicacións Multiplataforma.